Bos días e moitísimas grazas. Bueno, eu chamo Alberto e son a persoa que pensou esta xornada. Estou agradecidísimo e moi feliz de facela hoxe aquí, porque eu son de Boiro, traballo en Boiro, en Cultura, no Concello, desde fai un montón de anos. Traballo en este espazo moitas veces e claro, para min hoxe é un día feliz e teño moito agradecemento a que viñeredes todas as persoas, as que fostedes citadas, as que non. Está a Concelleira tamén de Carballo, está a Concelleira de Ribeira, de Rianxo, de Participación Cidadá. Esta xente de Ribeira da Dorna, que finalmente non entrou no programa por cuestións laborais, pero tamén queríamos acordarnos deles, porque é o proxecto máis participativo que eu conozo, a Festa da Dorna de Ribeira, e tamén estaría a xente de Barbantia aquí, se non fora por un problema de saúde, ainda que algún estamos que somos de Barbantia, porque aquí faise unha actividade moi participativa que é a Romería das Letras, entre o Concello de Boiro e a Asociación Barbantia, que tamén sería exemplo. De todos eles e de todos os exemplos que vos representades, falaremos hoxe, debatiremos. Entón, de verdad, moi agradecido antes de nada de que viñerades. A parte do Concello de Boiro, participo en outras institucións, unha delas é o Consello de Cultura Galega, a través da Comisión de Políticas Culturais. Entón, a Comisión de Políticas Culturais e o Consello mesmo está pensado para informar, para facer informes, para aconsellar, supostamente, ao Goberno da Xunta, e se non, a quen queira escoitar, das políticas culturais que podían ser ou que deberán ser. E se de algunhas políticas culturais se está falando nos últimos anos é das políticas culturais que teñen que ver cos dereitos culturais, porque sabedes que viñamos ou ainda estamos no paradigma da cultura como recurso, no paradigma económico, que fala da cultura do turismo, que fala dos grandes festivais. Todos caemos un pouco en esa trampa nos últimos anos falando de industrias culturais, de recursos culturais, de produtos culturais, de consumos culturais, de xestión cultural, todos eles termos economicistas que levaban a cultura a convertirse en unha peza máis do sistema capitalista. Eso é unha realidade e non se pode negar, a cultura ten unha parte económica, pero non nos podemos olvidar de que a cultura ten outra, é moito máis, ten outra trascendencia, non? A parte de ser a configuración dun pobo, pois a cultura é un dereito, como leva dicindo a Deputación da Coruña insistentemente desde o ano 2018, a cultura é un dereito, a cultura é un dereito. É un dereito cidadán que xa está escrito na Constitución Española, no Estatuto, un montón de leis internacionais, os dereitos xa están aí. Quería poñer un exemplo, xa fixo referencia ao alcalde ao Pazo de Goiáns, como ben público. Quería poñer este exemplo porque a mí me parece, non é casualidade que hoxe estemos aquí. Eu propuxen este espazo, entre outras cousas, porque este espazo é público desde o ano 2010, porque houve un alcalde que decideu, un alcalde e outra xente, pero que decideu que este espacio debía ser público, pero antes, no goberno anterior, local, había outro plan para este lugar, e era un plan basado en que isto era un recurso económico, porque, como podedes entender, isto é un recurso económico moi jugoso. Entón, este local iba a ser un local de bodas, e a finca que vedes ao redor iba a ser un sitio onde iba a haber 30 ou 40 chalés de lujo. Eso era a visión de cultura como recurso. Sin embargo, chegou un cambio de goberno e decideu que a cultura tiña que ser un dereito e favorecer o dereito de acceso ao patrimonio e o dereito de acceso a un ben público como é hoxe o Pazo de Goiáns. Entón, eu quería citar este exemplo que me parece moi significativo, tamén por eso, en parte, estamos hoxe aquí, como a cultura se pode entender de diferentes formas e gracias a entenderla como un dereito, entre outras cousas, podemos estar hoxe aquí de forma libre e de acceso universal. Entonces, decía que as políticas últimas falan moito dos dereitos culturais, tanto é así que no Estado español hai, desde fai un ano, unha Dirección Xeral de Dereitos Culturais, capitaneada por Jazmín Beirac. Fai agora un ano, o 29 de febreiro do ano pasado, trouxemos a Jazmín Beirac nunha xornada como esta, a Padrón, a Casa de Rosalía. Había xente que xa estuvestes ali. E ali se explicou un pouco este novo paradigma, esta nova tendencia dos dereitos culturais. Ora xa sabemos o que son os dereitos culturais, como decía, os dereitos culturais xa están escritos. A dinámica de hoxe trátase de dar un paso máis e de debatir sobre se cumplen os dereitos culturais. En concreto, o dereito de acceso e dereito á participación. A min o dereito de acceso me parece o máis básico, tal e como eu entendo, hai diferentes niveis de acceso. O máis básico é poder ser público ou poder ser espectadores de diferentes feitos culturais, pero para min hai un dereito aínda máis evolucionado que o dereito a participar, que é o dereito que ten a xente a facer cultura e non só a consumila. Este é o meu discurso de sempre, que me escoitar algunha vez xa o saberá. E, ademais, hai niveis de participación, porque a participación pode ser básica, pero despois hai niveis máis altos nos que a xente ten dereito a codecidir sobre as políticas públicas. Por que terían que decidir só os gobernos cando pode decidir tamén a cidadanía, non? Como dixo Gerardo Triñanes, que é unha persona que está no público, unha frase que escoitei fai moitos anos que me encantou, que é o cargo público máis importante é ser cidadán da pé.
Entonces, esa lógica nos di que pode haber niveis de participación onde a xente teña capacidade de codecidir tamén. Estos son consellos de participación, que é algo que en Boiro estamos xa falando, a concelleira citou, e en outros lugares, que poderá, non sei, tamén decir Natalia ou outras persoas, tamén se intentou facer. Entonces, para debatir sobre este tema, o sea, o que queremos é debatir sobre si se cumplen os dereitos, non tanto sobre os dereitos, que xa sabemos o que son e xa están escritos, queremos debatir sobre si se cumplen, sobre si as administracións os están garantindo, e ademais isto queremos que sea de forma participativa e queremos tamén darvos acceso a vos a ser parte do informe que ten que salir hoxe daqui. Hoxe daqui vai a salir un informe, van a redactar unha primeira, fundamentalmente as 3 mediadoras que están aquí comigo, e despois faremos como unha conclusión. E este informe vai a ser parte dun informe máis amplo que se vai a presentar en outono a unha xornada na que se quere convidar ao Ministerio, porque o Ministerio está elaborando un plan de dereitos culturais e pode tamén ternos cousas que contar e ter cousas que escoitar. Tamén a Xunta de Galicia, que sabedes que acaba de presentar esta Lei de Cultura Inclusiva e Accesible, que tamén citaron antes. Entón, eso queremos que precisamente o Consello, pola súa función e esta comisión, emita ese informe. E ese informe queremos darvos acceso a vos tamén, que vos tamén teñades capacidade de generar ese informe. Non só que sea unha xornada hoxe de escoitar, sino que sea de escoitarvos a vos. Esa é un pouco a dinámica da xornada, que é o que viemos a explicar aquí, a dinámica da xornada. Para eso vamos a facer 3 grupos, porque somos bastantes persoas felizmente. Vamos a facer 3 grupos que van a mediar estas 3 persoas que están aquí comigo, que para min son auténticos referentes, son persoas moi referenciais para min. Branca un pouco menos porque é máis nova, entón ainda non lle dou tempo a ser referente, pero desde logo Encarna e Natalia sí que o son. Vou volas a presentar brevemente e despois vamos a empezar xa ca dinámica, porque se seguimos falando non nos dá tempo nada. Entonces, empezando por Natalia Balseiro é a persoa que está aquí ao meu lado, e para min é unha auténtica referencia desde fai moitos anos, desde aquela xornada que nos xuntou na Cidade de Cultura, ainda que eu xa a coñecía antes cando era técnica de administración local, cando era técnica de cultura en San Sadurniño, que fostes tamén técnica de cultura. Pois despois estuvestes traballando no bipartito como directora do Centro Coreográfico Galego, e despois estuvestes traballando no goberno da Marea Atlántica na Coruña, como asesora na Consellería de Participación Social e Innovación Democrática. E eu aquí teño reseñado, porque do que vamos a falar hoxe fundamentalmente, do que falo moitas veces, é de democracia. É de si temos unha democracia máis sana ou menos sana, si traballamos por unha democracia máis sana ou menos sana. Canta máis participación, entendo eu, máis nivel de democracia acadamos, e canto as decisións as tomen menos persoas, menos democráticas son esas decisións baixo o meu punto de vista. E agora temos a nivel internacional moitos exemplos. Ademais, Natalia participou e participa en proxectos tan interesantes e referenciais tamén como Concomitentes, o colectivo RPM, ou Ucemos 98, que non sabía que estaba aí, que tamén é un colectivo impresionante. Así que para mí Natalia Balseiro é unha das persoas máis referenciais do noso país a nivel do que estamos falando hoxe. Despois está Branca Albán, que é a máis nova, e por aquí a tiña en algún lugar. Branca Albán, que forma parte de Autonía Cooperativa, que é unha cooperativa da que que fai unhas cousas chulísimas que podes mirar por aí investigando en internet, e o máis máxico que me pareceu cando descubrín esta cooperativa, que eran 3 mulleres, agora sodes 4, que eran 3 mulleres que vivían cada unha nunha montaña de Lugo. Entón, estar 3 mulleres vivindo no alto de 3 montañas parecíame unha cousa moi máxica, así, de imaginar. E como entre elas poden formar unha cooperativa que, sobre todo, traballa proxectos vinculados ca gobernanza, ca cogobernanza e o dereito a participar, e ca intermediación sociocomunitaria, que a min é o que máis me gusta na vida. Entón, por eso tiña que estar hoxe Blanca aquí. Entre un dos moitos proxectos que traballou está o das confluencias cartográficas fluviais das mulleres de Valdeorras, e era simplemente decirche que ese proxecto que desenvolveu Sol Álvarez en Valdeorras comezou aquí cunha residencia artística que a concelleira María Outeiral conoce perfectamente, de la 12, en este mismo espazo, cunha exposición que había aquí. Entón, eso tamén nos vincula. Bueno, e xa remato con Encarna Lago, que é a persona máis referente de todas as referentes, de todas as que estamos aquí. Porque, entre outras cousas, tiño para o final, é medalla de ouro das Belas Artes do Ministerio de Cultura 2024. Así que, como aquí nadie temos ninguna medalla de ouro que non sea da comunión, por favor, un aplauso para Encarna Lago.
que é a xerente da Rede Museística Provincial de Lugo e é referencia absoluta con multipremiada, con premios da Crítica de Galiza, con premio da Fundación Rosalía, da Fundación 11, de Galicia Inclusión, de Kogami, de FEAFES, un montón de premios ao seu traballo que está considerado como dos máis referenciais en canto a cultura, inclusión e accesibilidade. Sin máis, porque senón nos como tempo, vamos a empezar ca dinámica da xornada. En principio, 3 subgrupos que vamos a facer dunha forma moi fácil, así dando números. Neses 3 grupos, para que o debate sea máis rico e o informe quede máis nutrido, vamos a poñer a 2 proxectos, que vamos a empezar, as mediadoras van a empezar dando voz para que se presenten eses proxectos no pequeno grupo. Vai haber unha concelleira dun concello das que están presentes en cada un deses grupos para dar o punto de vista desde a gobernanza dun concello. Vai haber unha persona ou da Diputación, que agora temos dúas por agora, ou do Consello da Cultura, que tamén está aquí Paula Cabaleiro. Agradecidísimo, por certo, ao Consello, a Paula e a toda a xente que fixo posible esta xornada. E entonces, entre todas esas voces, as da cidadanía, as dos colectivos e as das institucións, vamos a intentar sacar esa información para elaborar ese informe sobre como está o dereito a participar hoxe no noso país, que é o fin último. O fin último é cúmplese o dereito a participar. O dereito a participar está escrito como dereito de acceso, como dereito da vivenda, está escrito, pero non se cumple. Entón, o que queremos analizar é hasta que punto se cumple e en que medida. Ese é un pouco o foco último. Entón, vamos a facer un reparto da xente, como somos 3 grupos, un vai a estar aquí diante, outro vai a estar ali en aquela esquina e outro vai a estar ao redor dunha mesa que, María, non te preocupes, que non vamos a rayar nin a facerlle nada, unha mesa señorial que temos aquí no Pazo. Entón, vou vos a dar, así como esteades, ou vos podedes dar vos mesmos un deses números, empezando así, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Entón, empezamos por aquí. 1, 2, 3. Bueno, non sei como cumplides os que sodes proxectos ou concelleiras, pero os que non os sodes, empezade por este lado. 1, 2, 3, e formaremos o grupo 1 aquí, o grupo 2 aquí e o grupo 3 aquí.